felicitar moitísimo, alcalde, a ti e o teu goberno e a todos os grupos políticos de Baiona que tomaxedes unha decisión que eu considero moi acaída e é que se faga a arribada. Non podemos renunciar a ter soños, a manter aquelas festas tan importantes como a arribada, que son un selo de identidade desta vila, de toda a provincia, de toda Galicia, pero que ademais tamén é un elemento de grande atracción de visitantes, polo tanto, de riqueza. Abriramos o mes de outubro ca nosa festa por excelencia, o noso maior selo de identidade fora das nosas fronteiras e que esperamos poder celebrala como se merece, por todo o alto. Percorrer calquera rúa do noso casco neses días de celebración é esa aventura que toca tantas teclas da alma humana e que fai que nos traslademos ao medievo e que nos convenzamos da beleza de vivir. El dulce se compone en una base que es la harina de maíz, que todo el mundo conocemos, y después recogimos de varios productos que fueron traídos de la época. Hicimos un dulce que, para esta amarga situación, a ver si nos endulza un poquito.